no noso país esa pirámide demográfica avellentada e unida ao noso tradicional poboamento disperso fai que cada vez sexan máis as necesidades de atención a esta realidade que da que alerta sobre todo Imelga de persoas ancias que viven e que en moitos casos morren soas. Con todo, a pesar de que a nosa iniciativa está evidentemente focada no noso país, tamén alertan algunhas asociacións de que esta realidade pois xa se está tamén estender a todo o Estado. No noso país o que sucede é que esta realidade de persoas ancias que viven e algunhas, pois desgraciadamente, que morren soas, acentúase nas áreas de poboación máis dispersa e que coincide coas áreas máis avellentadas. Temos aí o Oriente Lucense e Ourensán. Falando de datos, ano 2016, os datos dignos que 270.900 fogares galegos pois estaban habitados por unha súa persoa, das cales 119.000 terían máis de 65 anos. A maioría, pois compre lembralo, son mulleres, compre lembrar tamén a situación económica das mulleres galegas, das pensionistas, para ver como se poden acentuar os problemas nesta realidade. Tamén temos que citar aquí pois a realidade de a existencia de trastornos mentais nalgúns casos destas persoas que viven soas, como o famoso, tristemente, síndrome de Diógenes, que agrava a saúde física e mental, e afonda no illamento social, os casos de persoas que perderon as habilidades necesarias para atender as súas necesidades básicas, mesmo para xestionar o seu patrimonio. Ás veces esta realidade trascende as clases sociais, como digo, e Melga, porque hai xente maior que ten un patrimonio importante, pero perdeu as capacidades cognitivas para desenvolverse e acaba tamén caendo neste illamento social. Únense tamén, pois, no caso das persoas maiores, as dificultades de movilidade, aínda que a veces pois estén en contacto cos servizos sociais, ao vivir soas e illadas, poden sufrir caídas, como ten pasado, e que tarden moras en que veña algún familiar ou algún veciño ou veciña cando se empecen a botar de menos. É unha realidade pois crecente, unha realidade que entendemos complexa, por iso xa digo que a nosa iniciativa é de mínimos de comezar a mellorar os protocolos para atender a esta realidade, tal como alerta o Imelga, que foi quen últimamente pois máis deu a voz de alarma sobre esta situación. O propio Imelga di que no mundo rural pois esta realidade está un pouco atenuada na medida en que aínda pois o entorno coida das persoas que viven soas e que hai menos casos de mortes en soidade. Con todo, tamén si existen problemáticas cada vez máis grandes no medio rural, falando desa dispersión de poboación, pois, por exemplo, había unha publicación estes días nun medio nos Sermos Galicia sobre que a poboación maior de 65 anos duplica a menor de 20 en Lugo. Non fai falta máis que consultar os datos do IGE ou mesmo pois mirar a realidade. Eu vivo nun concello onde a metade da poboación ten máis de 65 anos. Isto non é unha realidade negativa per se, isto enriquecenos como sociedade a maior pois esperanza de vida, pero o problema é esa falta de recambio xeracional, ese mala distribución da poboación no territorio e o que deriva, no caso que nos ocupa, en moitas poboacións nas que hai persoas que están illadas e que, repito, no mundo rural o caso non é tan acentuado como no medio urbano, pero hai que tamén prestar atención a esa realidade. Ademais, o Imelga, volvendo a citar a este instituto, di que os casos coñecidos destas persoas que morren só son só unha parte do total, porque hai outras mortes que son certificadas por atención primaria ou por un hospital sen intervención forense nin autoridade judicial e que ao mellor tamén responden a estas características de persoa que vivía illada. Por iso, o que presentamos, xa digo, é de mínimo, é unha proposta que simplemente trata de mellorar os protocolos, de crear un protocolo específico de atención ás persoas maiores que viven soas e que coordinen, isto é moi importante, a coordinación, que coordinen as actuacións de todos os servizos públicos e institucións implicadas. Por iso falamos tamén de protocolo de coordinación, servizos sociais, atención primaria, hospitais, xulgados, Imelga. E por que? Se o facemos, é porque a realidade en Galicia é esa descoordinación moitas veces entre os servizos públicos que atenden as mesmas problemáticas. Vímolo, pois, aínda hai pouco na Comisión de Discapacidade co denunciaba a presidenta da Asociación Galega de Atención Temperá, pero cando falamos con colectivos de profesionais dos servizos sociais tamén denuncian esta descoordinación entre servizos sociais comunitarios, servizos especializados. A veces tamén o complica, é certo, as externalizacións de determinados servizos. Polo tanto, poñemos en riba da mesa esa necesidade de un protocolo específico de coordinación para atender a esta realidade, da que tamén, por certo, como sinalo Imelga, compre tamén un estudo máis profundo sobre os datos reais de incidencia da mesma.
Logo tamén entendemos que é fundamental a dotación de recursos dos servizos sociais comunitarios e da atención primaria. Non o deixaremos de repetir, son as grandes dúas portas de entrada para atender as problemáticas sanitarias e sociais. Con uns bons servizos a nivel comunitario, tanto sociais como sanitarios, estamos seguros dende En Marea que se evitarían moito agravamento de moitos problemas sociais e sanitarios. Por eso para nós é fundamental esa cuestión. E o mesmo, pois, reforzar de medios o Imelga, que é quen alertou na prensa desta situación. Estamos a falar de realidades que chegan a ser pois moi dramáticas, non? Persoas soas dependentes que están sendo deficientemente cuidadas nos seus domicilios, pois o teñen apoios familiares puntuais, escasas horas de servicio de axuda no fogar. Isto pode derivar en que situacións que non tiñan por que dar nunha patoloxía o fagan, como pois que as feridas pois se como se dice, necrosen e cuestións así, cuestións dramáticas que, cunha boa dotación de servizos sociais e atención primaria e, ademais, cun protocolo específico para atender a estas realidades, se poderían evitar. Ou, por exemplo, unha muller que con síndrome de Down en Vigo, neste caso, factor de vulnerabilidade non era idade, era enfermidade e tamén outra realidade, que morreu só na casa logo de que seu pai octoxenario fora ingresado no hospital. Entendemos que de haber un protocolo claro, quizáis, se tiveran evitado situacións. O Imelga tamén fala disto, de que non son só as persoas maiores, hai tamén persoas dependentes, persoas con enfermidades mentais que poden caer nesta realidade do illamento. Estamos a falar de que isto nos conecta coa nosa sociedade individualizada, a pesar da hiperconexión que temos nas redes sociais. Foi paradigmática situación da persoa de Vigo que con 3.500 amizades no Facebook pois morreu só na súa casa. E triste, non, esta cuestión é algo que nos ten que facer a pensar como sociedade, como colectivo, que o que está sucedendo, pois dúas persoas ancias que faleceron nun incendio de bóveda, esta outra cuestión, isto é unha situación pois máis fortuita, pero é que eran persoas con pouca mobilidade, quizáis se non estiveran illadas nun lugar elas dúas horas, estas persoas maiores poderían ser acudidas por persoas veciñas. É unha realidade que está aí, pois en Semana Santa nun piso de Ferrol atopouse a unha persoa falecida, neste caso non era unha persoa anciá, un home de 83 anos na súa casa en Lugo, morto varios días, unha muller de 40 anos que estaba enferma, que apareceu morta na súa vivenda en Vila García, en Verín, pois un home octoxenario que vivía só, en Ribadeo, en Pontevedra, é decir, é unha realidade que se ten acentuado como denuncia Imelga. E volvemos a repetir, temos que atender a cuestión específica das persoas soas no rural, que sobre todo a cuestión é o illamento de determinados núcleos que se vai despoboando desgraciadamente no noso rural, e isto sucede así, e atender ao fenómeno específico do illamento urbano de DIN ou Imelga, que hai unha relación, creen que moi directa, entre emigración á cidade, entre disolución de lazos familiares e número de falecidos en soidade. Isto, pois, vímolo pois, nos casos que se teñen producido en Vigo. De feito, nunha vez unha magistrada en Vigo alertou de que se produciron 15 mortes en solitario en algo máis dunha semana en Vigo, pois a gran emigración que se produciu nos anos 60, sobre todo a partir de aí, pois falando do meu concello, que é un caso paradigmático porque emigrou masivamente a Vigo e hoxe un dos máis envellecidos de Galicia, pois temos que atender a esta realidade do illamento urbano. Xa temos sinalado que transversal as clases sociais e que nos, pois eso, repetimos, é unha iniciativa de mínimos, cremos que é moi necesario mellorar a protocolización atender a estas situacións específicas. Quizáis algún caso dos que temos sinalado se poidera ter evitado de haber un protocolo que entendera que o risco estaba aí, que unha persoa morrese soa na súa casa por esta situación de illamento, e tamén reflexionar ese arremato sobre a realidade da nosa sociedade aparentemente cada vez máis hiperconectada, pero nunha burbulla a veces virtual, no illamento social e na realidade que xa é algo de hai anos o abandono da xente na súa ancianidade. Moitas grazas, señora Abad.